O equipo de dinamización da lingua galega do IES Val do Asma fixo pública a súa revista Camiñantes baixo a dirección de Susana Guerra e Pilar García como encargada de edición e maquetación. Pois mira, Camiñantes foi un nome que se puxo como fai uns 20 anos, porque aquí había unha tradición de facer cada ano unhas etapas do Camiño de Santiago. E publicouse durante un tempo, houve uns anos en que non se publicou a revista e agora retomamos o nome e estámola publicando e de feito colgámola na páxina web e todo o mundo pode acceder a ela e leela desde a web. Na revista participaron alumnos, profesores e o persoal de Administración e Servizos. Toda a comunidade participaron pais, participou persoal de Administración e Servizos, participaron alumnos e participamos profesores. É que foi máis complicado? Poñerlle unha data límite de entrega de traballos e que saíra publicada nesa data. Foi boa a participación dos alumnos? Sí, moi boa. Moi boa. Nela trátanse asuntos moi variados, como o Día das Letras Galegas, adicado este ano a Roberto Vidal Bolaño, o aniversario de O Principiño ou a análise de animais como o porco vietnamita ou o lobo. Ademais, conta cunha sección de caligramas e sopas de letras feitas polos propios alumnos. José Antonio. E cal foi a tua labor na revista? O lobo. O lobo? Que fixeches do lobo? Fixen que era un animal salvaxe, a vida que leva, que ten perigo na estrada e todo iso. Eu fixen un caligrama que se trata de facer un dibuixo cun poema relacionado con ese dibuixo. A mí entrevistaronme do meu país. De onde eres? De China. Eu sou Martín e fixen a entrevista á directora, que eu e unha compañeira. E nela preguntámoslle como chegar a este centro, as súas labores e algunhas opinións personais. Eu chamo Males e axudeilles a facer a poesía do caligrama e que é Nerea Zulema. Eu chamo Nerea e tamén colaborei facendo o caligrama cos meus outros dous compañeiros. Para todo aquel que desexe facerse coa publicación, a revista pódese atopar no propio centro IES Val do Asma ou noutros centros escolares. Bueno, pois esperamos que guste a comunidade educativa, estamos distribuídos un pouco por outros centros escolares e que a xente lle resulte ameno a lectura da revista.